A Illa de Arousa presume dende hai tempo en ser un dos concellos pioneiros na implantación de novas fontes de enerxía renovables. O goberno local quere seguir nesta liña, cubrindo con paneis fotovoltaicos os dous edificios municipais que aínda non dispoñen deles. Son a Casa do Concello e o Museo da Conserva. Pois a idea é instalar aquí os paneles solares para dar capacidade a todo o concello. Dentro dese proxecto vai tamén unhas baterías de litio para almacenar esa enerxía que se consume, que non se vai consumir, pero sí que polo menos almacenar en algún sitio para consumila en outros momentos. Porque ademais de prestar o servizo Museo Consistorio, o plan contempla tamén que o excedente se poida destinar a outras necesidades municipais, como bombeos ou alumeado público. Ao mesmo tempo tamén se destinaría a veciños en risco de exclusión, coordinándose cos servizos sociais. O máis importante é nestas persoas máis vulnerables que teñen un bono social, que no seu momento dende servicios sociales nos poñeremos en contacto con estas persoas despois de que vexamos o excedente que podemos ter para que a factura sea aínda xa teñen o seu bono social, pero máis moito máis levadeira a final de meses a factura eléctrica. Este proxecto está orzamentado en algo máis de 105.000 euros. O Concello traballa agora para financialo con 59.000 euros do IDAE, 22.000 da Deputación de Pontevedra a través do plan Máis Renovables. As arcas municipais só terían que asumir 23.000 euros. Unha obra de 105 que o Concello salga en 23, é unha obra moi económica porque ao fin e ao cabo se vai a aforrar moitísimos cartos, amortízase en moi pouco tempo. O alcalde amósase optimista a hora de facerse con esta subvención. Se toma como exemplo o bo funcionamento da planta de paneis que teñen no tellado do auditorio. Nestes ahora mismo dalle servicio a ese edificio, ao auditorio, todo o complexo sociocultural, e o excedente revirte no Concello. No verán, poñemos un exemplo, no seu momento, no verán estábamos como, sempre me gusta poñer este exemplo porque é moi chamativo, estábamos no mes de julio, que é un mes moi bo, estábamos sobre 400 euros, non hai calefacción, non hai nada, solo eléctrico, estábamos pagando sobre 400 euros de factura, ahora mismo estamos pagando os 40 euros no verán. Ademais do auditorio a día de hoxe xa contan con paneis solares na Arousa outras instalacións como o Colexio Torreilla, Galiña Azul ou o campo de fútbol da Bouza, que ao mesmo tempo conta con baterías de litio para almacenar a enerxía. Tamén conta con este servizo a nave municipal de Testos, que tamén xera electricidade para a dúcia de vivendas que compoñen a primeira comunidade enerxética que hai na illa.